Nas empresas privadas hai limitacións, se cadra non tanto técnicas, non en canto aos locais, pero si hai unhas limitacións claras no ámbito do contido. As direccións veñen dadas xa. Por exemplo, poñendo dous exemplos que, bueno, eu vin de cerca, pois en Neuchâtel, por exemplo, Philip Morris, a empresa tabaqueira, non dá cartos para a cultura, é evidente, non se pode pretender abrir un debate criticando o tabaco e ter o financiamento de Philip Morris. Por exemplo, tamén está o exemplo de Nestlé, unha empresa suiza, bueno, de alimentación, na que, por exemplo, pois habería limitacións para expresarse libremente sobre temas como os xenéricos, os tipos de cultivos, etc. Non? Un financiamento de Nestlé, por exemplo, non nos permitiría dicir todo o que queremos dicir sobre o chocolate. En un museo público, por exemplo, pois sí podría montar un discurso obxectivo sobre o chocolate. Pode ser paradoxal, admito, pero coido que os directores e as directoras dos museos deben ir nesa dirección. E vou rematar tamén dicindo algo que tamén pode parecer paradoxal, que é que os museos non son máis que o que son quen os dirixen. Se están dirixidos por persoas que son boas, o museo será bo. E se están dirixidos por persoas que son malos, o museo vai ser malo. Si vous me permettez, pour conclure cette intervention, il faut toujours donner du chocolat au traducteur. Para rematar, sempre queda de chocolat de Bueno, muchas gracias por las intervenciones y por el espacio. Yo también quería participar en la misma línea. Creo que este debate es un debate interesante y que hay algunos matices entre la opción público o privado. Estoy totalmente de acuerdo con lo que el profesor Janer defendía ahora, de la no libertad cuando estás trabajando con grandes empresas, pero hay como una tercera vía posible entre este espacio público y el espacio totalmente privado, que es la vía de las asociaciones, de la sociedad civil organizada y de las pequeñas empresas, y yo diría ahora de los pequeños emprendimientos culturales muy vinculados o que podrían estar muy vinculados a los museos, ¿no? Entonces ahí se dibuja una red, creo, mucho más compleja en estos momentos, donde lo público y lo privado está como fusionándose y donde es difícil incluso defender que algunos museos que se llaman públicos, estoy hablando sobre todo del caso de Cataluña, pero que en realidad están siendo gestionados por una fundación que es privada, es difícil ahí definir si los criterios de gestión los marca la conciencia pública o los criterios de gestión vienen dados por el sentido mercantil o privado, ¿no? Entonces creo que el debate es muy interesante y que es muy contemporáneo y nos obliga a repensar quizás algunos estereotipos, ¿no? En relación a esta bondad de lo público en relación a lo privado. Lo digo para seguir con el tema también. Llega a detenerse, pues eso, como... Pues ese título, ¿no? Ahora, de un modo muy más genérico, a gran capital de los museos en España es Madrid. En Madrid, porque a Real Colección se convirtió en un museo nacional después de la Gloriosa, ¿no?, que derrocaron a Isabel II, es decir, está ligado al proyecto nacional español, creado por el nacionalismo liberal español, y en nuestra época, a decisión del Reino Sofía y do Thyssen enfrente, fue a decisión de situar a Madrid como capital de los museos en Europa. Porque se trataba, era un debate interno español, ¿no?, de primar Madrid,
en relación a outra gran capital, Barcelona, e tamén porque se trataba de que esta España dos anos 80, que se modernizaba, que quería ter lugar do mundo, que quería ofrecer a mellor imaxen de sí misma ante Europa, etc., etc., pois foi unha operación de Estado a que conduciu a que en ese breve espacio, ¿no? Ahora está o Fórum de la Caixa, ¿no? Creo recordar tamén, pues se fixera unha enorme concentración de museos que naturalmente responde a unha lógica de centralización e de promoción cultural de Madrid por parte do Estado, e que eso non se pode olvidar, porque hai non tanto tempo que leín ese pequeno libro que como Nova York que roubou arte moderna a París, ¿no? Despois da posguerra mundial, pues, expresionistas americanos, Rauschen, etc. As grandes operacións culturales, e despois París intentou ganar para si esa outra vez a capitalidade a través do Pompidou. Quero dicir que os estados, polo menos os grandes estados, teñen moito que dicir sobre as decisións que afectan polo menos aos grandes museos. E pues, o caso do Museo Nacional de Arte de Cataluña, pues, me imagino que responde a unha lógica similar, como é fácil de supoñer. Oui, je vais répondre aussi. Je comprends ce que madame a voulu nous dire, mais moi j'ai toujours eu peur de que le musée de Neuchâtel ou celui de Genève, ce qui peut arriver encore, soit piloté par une fondation. Parce que vous n'y coupez pas. Une fondation, elle est très compréhensive quand elle finance des manifestations qui ne portent pas à critique. Moi, sponsoriser les opéras de Mozart, c'est pas vraiment problématique. Vous trouvez de l'argent tout de suite. Moi, je sais où aller chercher ça, il n'y a aucun problème. Mais quand vous commencez à vouloir instituer un regard critique sur un sujet ou un autre, là, les problèmes commencent. Et paradoxalement, je le dis encore, c'est encore l'État qui m'offre le plus de garanties parce que je peux me servir du public qui, à travers ses subventions, à travers ses impôts, pourra peut-être être mieux sollicité qu'un public de fondation qui n'est pas directement impliqué dans l'institution. Sí, entendo o que vostede di, pero, bueno, vou intentar tamén achegar algo. Eu teño medo que os museos de Neuchâtel e de Xenebra, algo que aínda pode acontecer, cheguen a estar pilotados por fundacións. Porque se pode atopar cunha fundación comprensiva, pero unha fundación, bueno, sempre nos vai dar máis facilidades para financiar manifestacións que non conducen á crítica. Por exemplo, é moi doado atopar financiamento para unha ópera de Mozart, non habería problema. Pero, se queremos instituir unha ollada crítica, aí sería onde comeza o problema. E eu insisto, paradoxalmente, é o Estado quen me ofrece máis garantías a través das subvencións e dos impostos de que eu vou poder levar a cabo a miña tarefa. Sí, a fondo. Es que recollo inquietude de Antón Bamonde sobre a necesidade dun museo de arte moderna en Galicia. Aquel artigo que comentaba de hai dous anos foi unha chamada de atención importante para moitos que teñamos esa, a moita xente que teña esa inquietude. Que lle parece a Antón Bamonde a oportunidade que se presenta agora, xa que un día deste se vai a privatizar de novo as caixas, a oportunidade que se presenta a Nación Galega de dispoñer dese museo gracias á disposición da colección de arte que tiñan as antiguas caixas. Unha oportunidade
histórica seguramente, fueron declarados BIC esos bens, esa colección, pero es suficiente para preservar la unidad de esa colección y sobre todo la posibilidad de que llegue a ser esa colección base del Museo de Arte Moderno de Galicia. Como la base para el Museo de Arte Moderno. A verdade é que eu non coñezo exactamente o status xurídico da colección. Porque hai tal confusión sobre cal foi a evolución das caixas nos últimos anos, se pertenece a colección, creo que pertenece a fundación actualmente, non? E é de supoñer que dado o tamaño do furado que pretendan facer caixa pois co diñeiro que esa colección representa, non? Unha oportunidade, claro que sería, pero eu creo que isto ten que formar parte dunha decisión política emanada da Consellería. A Consellería é a máxima instancia en terreno cultural, de política cultural en Galicia, e, por tanto, a Consellería teria que decir, hai que facer un Museo de Arte Galego. E vamos a usar as coleccións que actualmente están en propiedad do Novo Banco Galicia ou das fundacións, en fin, que no pasado formaban parte das coleccións tanto de Caixa Nova como de Caixa Galicia, e vamos a intentar establecer o programa dese museo, porque naturalmente pues, seguramente habría que reunir pinturas procedentes do Museo Carlos Masí de Ensada, pues, da colección Quiñones de León en Vigo, pues, supoño que ao mellor o Museo de Pontevedra teria que hacer algo, non sei, habría que darlle coherencia, ¿no?, a colección dese museo, pues, para elaboralo, ¿no? Entonces, lógicamente, a Consellería teria que ter esa decisión clara e encargar pues, a un grupo de personas a elaboración do programa museístico, decidir a sede, que non é asunto menor, e todo o que corresponde pues, a creación dun museo desas características, que efectivamente, en todo caso, repito isto, é insólito que en Galicia non exista ningún lugar donde podas ver o decurso da arte galega nos últimos 200 anos e que este sempre, en todos os casos, misturado bueno, pues, no Museo de Bellas Artes de Coruña, en fin, sen que seña fácil atopar esa coherencia de evolutiva, ¿no? Eu sobre non sería moi optimista sobre non sería moi optimista sobre como acabe esta historia, porque se me permite o indebido e innecesario coloquialismo, Galicia en realidad é un país moi trapalleiro e os dirigentes políticos son dunha ignorancia atroz, e non o digo de oídas, o digo e que os dirigentes políticos teñan na súa cabeza preocupacións culturales e preocupacións culturales en este sentido nun país no que outro día leía un traballo sobre Italia, que decía que os museos non están centralizados, sino que teñen unha base moi local, etc. Entón, decía que cando a unificación italiana, o Estado italiano foi eficaz en desimbolizar, digamos, as culturas regionais, pero non foi eficaz en crear unha cultura unificada centralizadora. Todo o mundo sabe que a historia de España está marcada por este conflicto, non? Por o conflicto, digamos, entre as identidades nacionais ou, en fin, cada un que lle poña o adxetivo que considere, pero este é un dos obxectos, obviamente, de polémica constantes, non? E eu creo que sí que hai unha vontade bastante, eu creo que non só espontánea, sino bastante consciente, de proceder a que o que, o autor italiano que se refería a historia dos museos italianos chamaba desimbolización neste caso da cultura galega para incorporar ya simbólicamente o espacio da cultura central, non? Eu creo que eso en Galicia fíxose, faise e duvidaría moito, a parte da ignorancia dos sucesivos conselleiros que casi lexendaria, vaya. Pois eu diría que, ademais deso, a vontade política tampouco acompaña. E se, ademais de que a vontade política tampouco acompaña, e sumamos o terceiro elemento, que as dúas caixas galegas
recordo, eran institucións semipúblicas, onde teñan raíz no, en fin, aquelas caixas católicas, non, de empeños. Tuveron unha evolución, en fin, que non é o caso de recordar ahora, pero o caso que en Galicia, realmente, nunca ninguén desistou a estas dúas personas que, sin embargo, ahora están execradas no espacio público en Galicia, Julio Valloso e Méndez. E sempre se les deixou exactamente facer o que quixeran en todos os ámbitos. E o poder político, que teña moi fácil facer unha lei de caixas e favorecer a transparencia delas, e, por tanto, pues, decidir como se usaba o diñeiro e en que, ¿no? Incluído tamén, por tanto, a función cultural das caixas, pues, repito, isto que usaba nunca se meteu en ese terreo, eles practicaron as súas propias formas de clientelismo, intentaron ganar aos que se deixaban ganar, en fin. Conocendo a historia do país, pues, hombre, por que agora en que están vendendo a sociedade galega algo que a mí me parece un fraude novo, vaya, que é esta compra do tal novo banco por uns fondos, uns Guggenheim Partners, eu vaya, quedaría estupefacto, sorprendido. A miña boca quedaría máis aberta que non sei o que, si esa colección non formara parte dos activos da nova banca. Eu quedaría, pero vaya, gratamente sorprendido, pero estupefacto, como en fin, me parecería un milagro do ceo. Creo que respondín claramente. Carlos Valle, Muso de Pontevedra. Eu teño unha pregunta e unha, en parte, unha resposta. Comezo por Antón, pola túa intervención, pola outra persoa. Nada. Ahora? Sí. Nos decía que comezaba por esa resposta, tanto que te acabas de comentar como outra persoa por aquí aí detrás. En algún momento da túa intervención, invocache o Museo Imaginario de Malraux. Sobre o papel, un discurso sen lagoas é perfectamente factible. Entre ese papel, entre esa ficción literaria e a realidade, normalmente hai unha certa distancia. Pero se hai en estes momentos un museo onde esa distancia non é significativa, sobre todo a propósito deses derradeiros 200 anos que ti comentas, ese museo existe. Sen lagoa significativas. E ollo, non con todo, porque os museos non son libros, pero desde máis menos 1800, incluso a semiapuras, desde a prehistoria ata a actualidade, pero, bueno, cinnos a ese ámbito de todos os 200 anos que ti comentas, desde máis menos a época de Goya, para o conxunto do Estado, o seu equivalente aquí con Gregorio Ferro, ese museo existe, chamase Museo de Pontevedra. Eu aproveito para convidarte, porque teño a sensación de que non coñeces a colección permanente do sexto edificio. Un lindo seu momento, o artigo que publicache na edición galega de El País, e nese momento dixen, tan pronto como a museografía dese edificio estea rematada, nese momento, en gran parte, a pregunta ou desexo que formula Antón estará respondido. Eu invito a ti que tamén aquí os que inauguraste hai dous meses. Non, o sexto edificio onde está esa colección inaugurouse o día 4 de xaneiro, que se inaugurou hai un mes, e a remodelación do edificio Sarmiento, onde se estrutura a colección que vai desde prehistoria, desde paleolítico, ata o século XIII. Esa era a resposta que eu quería dar. Os que non coñezan estas novas instalacións, evidentemente, neste ámbito no que reflexionamos sobre museos hoxe en Galicia, parece oportuno convidar a que o coñezáis. Pois, debo decir que non acudín aínda a ese edificio, que o farei tan pronto poda, e que, efectivamente, o Museo de Pontevedra, en miña opinión, é, efectivamente, porque desde os Torques hasta a obra de Castelao, en fin, ten unha gran variedade,
pero eu sigo botando en falta, digamos, aquel museo, si se quere, clásico, convencional, cronológicamente ordenado, etcétera, etcétera, que creo que existe. Veremos. Existe. Fai como Goya. Vas ali e no momento en que o contemples dirás, yo lo vi, yo estaba allí. Vale. Gracias por... En segundo lugar, a miña pregunta é para Monsieur Nah. Je vais vous poser la question en français, si vous voulez. Oui, merci. Bon. Avez-vous parlé d'une exposition que vous avez commissariée à Paris sur 1931? Mais vous avez parlé aussi des problèmes que vous avez eus avec les pouvoirs politiques, c'est vrai? Alors, je pense qu'il y a une certaine contradiction entre la relation de liberté en fonction de la dépendance de l'État et cette autre partie de la relation avec un certain pouvoir politique. Sí, falou vostede da exposición que comisariou, a exposición aquela de sobre 1931, sobre o que aconteceu co poder político e sobre esa contradición que se pode ver entre a relación que hai entre a liberdade que proporciona o Estado e ao mesmo tempo a dependencia que hai dele. Oui, je comprends votre remarque, mais en tant que commissaire invité, je n'étais pas le patron de l'institution. J'étais un simple alibi qu'on utilisait pour promouvoir l'ouverture, puisque Hénard il fait des expositions un peu curieuses, dans la cité de l'immigration. Et j'étais un objet qu'on utilisait simplement, et je n'avais pas les moyens véritablement de m'opposer aux décisions politiques que le gouvernement français imposait au sein de cette exposition. Donc mon propos reste valable d'une manière générale. Entendo a observación que vostede fai, daquela era o comisario convidado, non era o xefe da exposición. Eu era unha simple coartada, porque, bueno, quedaba ben traer a Enar para, bueno, dar apertura a aquela iniciativa, pero eu naquela exposición fui un simple obxecto, non tiña posibilidade ninguna de me opoñer ao que estaba facendo, non? Pero, bueno, en xeral, coido que malia este incidente que houve, a miña proposición, a afirmación que eu fago, coido que é válida. Si vous permettez, j'aimerais ajouter quelque chose au niveau de... Je ne connais pas la politique hein, de vos musées, réalistes en tous les cas, mais je pense que la notion même de lieu où il faut regrouper parfois des choses est en train de changer. C'est comparable au restaurant. Et ici, parce que c'est trop loin. Et vous le savez bien, si la cuisine est bonne, vous avez quelle que soit la distance. C'est la même chose pour les musées. Si les musées sont bons, on va n'importe où les visiter. Et je crois que cette notion de défense d'un lieu est en train de perdre un peu de son importance. Un aspecto, eu non coñezo a política, bueno, referente aos museos galegos, pero sí me dá a impresión de que esta noción de lugar onde reagrupar cousas está a cambiar, non? Poderíamos facer unha analogía cos restaurantes. Podemos pensar, non vou poñer aquí un restaurante porque está moi longe, non vai funcionar, pero se a cociña do restaurante é boa, a xente vai ir comer a él, estea onde estea. Así que, bueno, cos museos, esta noción de defensa dun lugar específico pois pode estar perdendo un pouco da súa importancia. Chiedo scusa, parlo in italiano,
spero che mi possiate intendere. Vorrei avere informazioni sulla formazione di Jacques Aynard e come è arrivato a questo suo progetto. Al tempo stesso, cioè quali correnti dell'antropologia lo abbiano influenzato. Al tempo stesso mi sembra che in modo rilevante Jacques Aynard presenti una museografia d'autore. Il direttore è, diciamo, l'artefice, il demiurgo del museo. In questo caso è, diciamo, il museografo artista, il museografo letterato, ma un antropologo si può definire in tutto e per tutto, anche un antropologo critico, un autore, o è un coautore, o è, diciamo, un autore insieme con associazioni, comunità, con in pratica altre collettività che lui traduce e interpreta. Ecco, questo nodo mi interessa, perché il museo di Neuchâtel è un museo, diciamo, d'autore, ma in che rapporto è con la comunità svizzera? In che modo interpreta la comunità mozambicana o angolana di cui ha dei reperti e delle collezioni? In che modo fa cose insieme con le comunità? Merci. Vous êtes trop élogieux à mon égard. Mais comment je suis arrivé à cette situation de découverte de muséologie que j'ai appelée de la rupture? C'est la date est un hasard qui s'est construit à travers ce que j'appelle la transversalité. Moi, je suis un transversal. Je me sers de tout. Comme on le disait tout à l'heure, Marcel Duchamp, c'est capital dans la réflexion. Moi, j'ai beaucoup lu Michel Léris, Antonin Artaud, dans le théâtre. Et j'ai éminemment suivi, et je suis toujours l'ami d'artistes contemporains. J'ai écrit pour eux. Et je mélange tout ça. Je fais de la soupe avec ça. Et c'est ce qui m'a conduit à avoir ce regard, finalement, sur l'anthropologie, bien entendu. J'ai cru à un moment qu'avec Lévi-Strauss, on avait une discipline scientifique, ce qui n'était pas vraiment le cas, avec le structuralisme. Hein, ça m'a aussi influencé énormément. J'ai lu Malinowski, et puis j'ai lu Clifford Geertz, qui dit « Qu'est-ce qu'on fait quand on fait de l'anthropologie ? On fait de la science ou de la littérature ? Je parle de moi ou des autres ?» Voilà les vraies questions. Et c'est cette approche qui m'a poussé à faire ce que vous dites. Et je pense que c'est géographie d'auteur. On signe le produit. Quand vous allez dans les musées, la plupart du temps, vous ne savez pas qui a fait l'exposition. Chez nous, on dit qui a fait quoi, de A à Z. Qui a balayé la salle, mais qui a fait le concept, qui a fait la muséologie, etc. Et ça, on a été les premiers à faire des grands panneaux, comme au cinéma, pour dire qui est-ce qui a participé. Alors, je crois que c'est cet ensemble-là qui fait. Et alors, comment la communauté, dites-vous, suisse, regarde nos collections maintenant? Eh bien, elle les regarde avec un esprit extrêmement critique. Au début, les mêmes objets que je montrais, qu'on vénérait autrefois, sur lesquels on se prosternait, quand je les mettais dans un autre contexte, on me disait, à Neuchâtel, il n'y a plus rien de beau, c'est fini. Parce que simplement, ils avaient changé de position, etc.
Et j'ajouterai encore quelque chose pour compléter, mais le traducteur souffre. Bueno, moitas grazas, vostede demasiado eloxioso para min. Bueno, como cheguei eu á situación deste descubrimento da museoloxía en tanto que ruptura? Bueno, a data é un azar, non ten importancia. Foise construindo dunha maneira transversal, a través da transversalidade. A min gusta me empregalo todo. Por exemplo, bueno, entre as minhas referencias están Marcel Duchamp, Michel Legui, Artaud. Eu sigo, seguín e sigo contemporáneos, escribín para eles, bueno, eu mesturo todo, fago unha especie de sopa, e isto levame á televisión que teño, non? Tamén a relación co estructuralismo, lin a Malinowski, máis a outros actores, isto tamén me conduciu á pregunta de antropoloxía. Bueno, cando falamos dos outros, dos demais, estamos facendo ciencia ou facendo literatura? E, bueno, todo isto conduciu-me cara ao que se dá en chamar a museoloxía de autor, non? Eu asino o meu produto, non? Fomos os primeiros en facelo no nosso museo. Facemos unha especie de créditos, como nas películas, e da A a Z está marcado quen fixo cada cousa. Desde quen barreu a sala, ata quen puxo os obxectos, e insisto, fomos os primeiros. Que dixemos quen participou en todo o proxecto. E canto a última cuestión de como nos mira a comunidade suiza, bueno, míranos cun espírito enormemente crítico, non? Bueno, poden pasar de nos venerar a dicir de, bueno, que xa non hai nada valioso en Neuchâtel simplemente porque un obxecto puxémolo cambiado de posición. Bueno, por tanto, míranos cun espírito moi crítico. Je dirais encore que ce qui me convient très bien, c'est de considérer le musée, au fond, comme un dictionnaire. C'est un dictionnaire. Dans un dictionnaire, il y a des mots avec des définitions. Et mon travail, c'est d'écrire des phrases. C'est de découvrir une syntaxe pour raconter des histoires. Alors, si je suis bon, on dira « il a du style ». C'est un bon auteur, et puis si je suis mauvais écrivain, je serai médiocre. Mais c'est vraiment ça, c'est utiliser ces matériaux qui sont dans l'institution, les compléter. Alors il y en a qui sont désuets, il y en a des nouveaux qui arrivent, comme dans un dictionnaire, et puis vous construisez votre syntaxe et votre histoire avec le meilleur style possible. Bueno, direi tamén que unha cousa que se me adapta moi ben é considerar o museo como se fose un dicionario. O dicionario ten palabras e ten definicións. E o meu traballo é coller esas palabras, esas definicións, para facer unha sintaxe, para describir, para contar historias. E se iso sae ben, se eu son bo contando esas historias, a exposición e o resultado do museo será bo. Por tanto, a miña función é utilizar eses materiais que se me dan e completar a historia para, digamos, construir a historia, construir a sintaxe. Completar a historia construindo a sintaxe. Felipe Arias. Sí, Felipe Arias, do Museo do Castro de Viladonga. Eu iba a falar antes, pero xa se sabe que no fragor do debate iba a falar cando estaba falando Carlos porque tiño o micro cerca. Despois seguiu o debate e entón volverei un pouco atrás, ¿no?, para comentar algunhas cousas, por se sirve de algo que non creo. En canto a polo menos en Galicia, a liberdade eu creo que non depende de si quen financia é público ou privado. O que todos temos asumido en Galicia é que quen paga o gaiteiro, escolla a tonada. Quen paga, manda. É igual que sexa público que privado. É dicir, o perigo de que coarten a liberdade dos museólogos ou dos responsables do patrimonio é igual que dependas do público que do privado. Non? Si é verdad, un pouco confiando co que decía Vieito, que ao mellor non se meten no discurso, non propiamente no discurso museográfico, no discurso do museo, do que ti digas,
e no que máis se meten pois é que tal cuadro ten que ir a unha exposición, queiras ou non queiras. Ainda que os conservadores digan que non, ainda que o director do museo diga que é desaconsellable mover esa peza, aí é onde aparece a figura do, do público, político ou do privado, que di isto ten que ser ou non ten que ser. Eu creo que o problema está aí e é difícil, de difícil solución. En canto ao mundo do que eu me declaro ignaro, o da arte moderna e contemporánea de Galicia, non? Creo que o problema, ademais das coleccións das caixas, é que unha das coleccións, lamento non saber cal delas, é da fundación e outra da colección é do banco. Co cal xa hai parece que un matiz que complica moito máis a solución. Son tan pesimista como Antón ou máis de que isto teña unha solución que sexa favorable para o patrimonio, para ese patrimonio en canto patrimonio galego, non? Evidentemente, perdeu no seu día a oportunidade que na que tamén creía Isaac Díaz Pardo e xa era complicado estando el en vida de converter o Museo Carlos Maside efectivamente no museo representativo desa etapa artística fundamental na historia de Galicia, non? E isto non empezou máis mínimo en efectivamente recoñecer, como di Carlos Valle, que ali temos tamén arte contemporánea no Museo da Coruña, en Castrelos e en outros sitios, non? Eu non en moitos, pero sí en outros sitios. E eu vexo moi complicado que hoxe poidamos facer un museo de arte moderna de Galicia, todo o que estou dicindo, e porque os tiros parecen ir polo outro lado, parece que a complicación, as complicacións van a máis, non? E por último, estou de acordo con que Carlos Valle defenda que o Museo de Pontevedra xa non resolve todos os problemas. entendo porque ten que defender o Museo de Pontevedra, pois se non defendelo non vai defender ninguén. Como cada un defende o seu, eu vou defender os museos pequenos. E neste momentos eu quero retomar, é un decir un pouco absurdo, non? Retomar a idea museolóxica de que a solución está nos pequenos museos. Cando un lee os traballos e as estadísticas e as sínteses de como funcionan os museos no mundo, se dá conta que o futuro pasa polos museos locais, polos museos comarcais, polos museos pequenos, porque son os que máis se achegan á comunidade. Non digo que non teñan que existir o Prado, o Reina Sofía ou o Museo de Pontevedra, os museos provinciais, evidentemente teñen que existir e cumplen a súa función. Pero creo que o futuro, e por aí van, parece que se apunta na bibliografía máis recente, cando digo recente, digo os últimos 10 ou 12 anos, parece que o futuro está máis pensando na sociedade, ollo, non pensando nos museólogos, nos museos locais, nos museos comarcais, xa digo, nos museos pequenos, que son máis asumibles e máis identificables pola comunidade, polas comunidades onde se emplaza ese museo, e incluso polas comunidades turísticas. Porque, e con isto remato, un dos problemas que eu vexo, e cada vez máis neste momentos de chamada crise mundial, ou crise europea, ou occidental, ou como lle queiramos chamar, é que todo se quere cuantificar en visitantes e en turismo cultural. Todo ten que ser rentable turísticamente. E aquela bella idea de Riviere e de moitos outros, de que os museos teñen que ir máis aló do simple número de visitantes, parece que está en regresión. En canto saíamos a calle, o primeiro que nos van preguntar é cantos visitantes temos. E parece que con eso queda arreglado, con cuantificar, parece que xa está arreglado. Eu creo que nos museos temos que deixar de cuantificar en euros e en metros cuadrados. Nada máis. Bueno, sobre esta intervención, si calquera dos ponentes quiere algún comentario. Oui, je suis concerné par le début de votre intervention. Qui paie commande, avez-vous dit? Dans le privé, c'est évident. Dans le public, je ne pense pas que ce soit systématique. Et encore une fois, ce sont des positions à prendre. Elles sont difficiles, je sais bien. Mais personnellement, j'ai sans doute eu de la chance, mais j'ai construit un parcours où jamais, jamais, le politique n'est venu me dire ce que je devais faire. Jamais.
tant à Neuchâtel qu'à Genève. Et pourtant, ce n'est pas les mêmes finances, ce n'est pas les mêmes regards, mais je n'ai jamais eu de contraintes au niveau des contenus. Mes seules contraintes, elles étaient budgétaires, évidemment. Voilà comment je répondrai à votre question, à votre remarque. Sí, eu quixese, quixera facer un apuntamento sobre a primeira parte da súa intervención, bueno, no que máis me afecta, non? Esa frase que dixe vostede que quen paga manda, sí, certo, non? No privado está claro. No público non penso que sexe algo sistemático. Eu se cadra tive en sorte, pero eu dei construído unha traxectoria na que nunca xamais un político me dixo o que tiña que facer. Nin en Neuchâtel, nin en Xenebra, iso que son dous museos de características totalmente distintas. As limitacións que tiven nunca foron no ámbito do contido, só foron limitacións orzamentarias. Bueno, eu outra vez desde esa mirada tan xeneralista, eu creo que os grandes museos sí que siguen tendo importancia. O Louvre se duplica en Abu Dhabi ou non sei onde, non? O Guggenheim en Bilbao. Os museos se duplicaron, creo, o seu número nos últimos 20, 30 anos. Son un epicentro do sector terciario, do turismo. É dicir, as autoridades políticas, en gran medida, isto promoven museos, no caso do Pompidou, o centro Georges Pompidou. Foi unha operación de retecido urbano de París e de retomar a capitalidade cultural para París. E, por tanto, resituar a Francia dentro do contexto, e todo o mundo sabe que París é a primeira cidade turística do mundo e que o prestixio cultural de Francia, o soft power, forma parte da diplomacia e da actividade do Estado francés. O Guggenheim, que é un éxito de xestión por oposición á cidade da cultura tan cercana, pois tamén nun país asolado polo terrorismo, pois o Guggenheim é tamén unha operación de retecido urbano de Bilbao e de primar o sector terciario tamén no País Vasco e de facer que o País Vasco funcione no escenario internacional con un label, digamos, que non seña puramente o da actividade violenta. E iso é unha decisión que toma o PNV e que o xestiona tamén moi eficazmente. Ese tipo de decisións gubernamentais siguen pesando moito sobre os museos. Repito o que dixen antes sobre Felipe González e o Triángulo de Ouro de Atocha, do Museo do Prado, etc. Entón, iso non hai que minorar. Outra cousa é Galicia. Galicia é un sitio que é distinto. Pues é diferente porque aquí non hai a clase, ese umbral de masa crítica de clases medias ilustradas que promovan determinadas opcións, etcétera, etcétera. Entón, os dirigentes políticos non se ven forzados a favorecer ou reorganizar, porque a veces non se trata de gastar máis dinheiro, a veces simplemente se trata de racionalizar, de ordenar, etcétera, etcétera. Aquí non se vai. Hai moitos motivos, repito, a falta de clase media, desa masa crítica culta que efectivamente en tantos países marca unha dirección, non? Por unha sociedade civil, etc. E eu repito moi especificamente diría que a exigencia política de Galicia é moi pequena, porque realmente se un repasa a lista dos consellos de cultura dos últimos do período democrático, pois, hombre, eu creo que é suficientemente expresiva por sí mesma sin que eu necesite facer ningún comentario adicional. Entón, ese factor, porque ao final ten que haber na versión de Jacques Ayenar, os museos son unha forma de literatura, non? Eu, por certo, estaría bastante coincidente con esta opinión. Pero é que a política tamén é unha forma de creación do poema, do poema dun país, etc. E se resulta que o que ten que crear o poema pois non conoce os poemas anteriores e non pode construir unha tradición porque é ignorante acerca da literatura da que se debería de beber, pois entón, amigos meus, temos moi pouco que facer. E hasta que non forcemos a máquina
para que o señor que este ao frente pues teña, en fin, si non él, polo menos que se rodee de personas que lle ofrezcan esta perspectiva, pues seguro que temos pouco que facer. Ustedes, ¿eh? C'est la seule solution. Buenos días. Quizá resulte algo reiterativo, pero retomando las últimas intervenciones y otra anterior del señor Aynar, que dijo que un museo es bueno si su director es bueno y es malo si su director lo es. Bueno, no estoy muy de acuerdo en esa afirmación, que bueno, tendría más matices. Se ha hablado también de la situación concreta en Galicia y de las injerencias políticas. Y en relación a esa afirmación de si el director es bueno, el museo es bueno, el Museo de Arte Contemporáneo de Castilla y León, que apenas tiene 7 años de vida, que su sede está en León, como saben, vaya por su 5º director en 7 años, todos ellos profesionales de reconocido prestigio. Todos ellos han dimitido, es decir, que no han sido cesados, sino que han dimitido, y todos ellos han denunciado injerencias políticas. La pregunta es, ¿es malo el museo o han sido malos esos 5 directores? El último de ellos, de muy reciente incorporación, que era el anterior director del Centro Galego de Arte Contemporáneo. Bueno, voy a pasar a palabras ponentes, ainda que para responder en boa medida a esta pregunta hai que coñecer a interioridade do feito que se describe, ¿no? Pero bueno, eu paso a palabra aos ponentes. Oui, c'est compliqué à vous répondre, moi je ne connais pas le dossier, vraiment. Que voulez-vous dire de l'extérieur? C'est pas possible. Je pourrais dire que je pourrais aller que dans ma théorie, je dirais les directeurs sont mauvais. Mais comme je dis, peut-être que la politique n'est pas bonne, culturelle, je ne sais pas, je ne peux pas donner un avis là, ça serait dire des bêtises. Bueno, é complicado contestarlle porque non coñezo o expediente do caso concreto, non? Polo tanto, desde fora non vou poder contestar, non? Se cadra neste caso concreto que vostede menciona, a política non foi boa. Eu podría aplicar a miña regra xeral de que bueno, o director foi malo, pero sería absurdo intentar facelo nun caso específico no que se cadra e outros motivos. Sí, máis intervencións? Ce qui serait intéressant, c'est que monsieur nous donne son avis. Musée mauvais, directeur mauvais, politique mauvaise, qu'est-ce que vous choisissez? Musée malo, directeur malo, politique malo, qu'est-ce que vous choisissez? Bueno, yo creo que la respuesta es fácil, ¿no? Bueno, es un museo que ha tenido a lo largo de su corta vida, bueno, pues ha sido otro de los muchos ejemplos de esa etiqueta de pretendida modernidad, un proyecto con una inversión tremenda durante años y que, como decía, pues va por su 5º director y, bueno, parece que es un caso evidente de injerencia política. Era simplemente por poner un ejemplo, se había hablado del caso de Galicia y, bueno, pues por aportar también una visión desde los museos que son gestionados por otros gobiernos autonómicos. También se ha hablado del tema de la injerencia del Estado, pero no de los gobiernos, más de las comunidades autónomas, ¿no? Y este parece pues un ejemplo claro y reciente de ese tipo de cuestiones. Bueno, eu só quería facer unha pequena reflexión a partir do que comentaban por aquí e tamén a intervención de Antón Baamonde,
con respecto ao funcionamento dos museos en Galicia e a comparar Galicia con grandes capitais do arte, como pode ser Madrid, como decías antes, ou como pode ser Londres, onde traballo eu. Eu traballo nunha galería de arte contemporáneo moi grande, pero non é comercial, é a Saatchi Gallery, é unha galería de exhibición, non é para venta. O sea, que podría considerarse un museo de arte contemporáneo, pero privado. E eu, o que simplemente quería comentar, onde está o futuro dos museos? Está en como... Porque que é a alma dun museo é o visitante, é o público, é como conseguimos atraer a xente desde pequenos a que os museos e as galerías sexan parte do seu día a día. En Londres, por exemplo, o que eu observo a nivel educativo, desde moi pequeniños os nenos visitan os museos e as galerías continuamente. Nos, por exemplo, en concreto, que somos unha galería privada, pero bueno, gratuita, que eso tamén é un punto, a gratuidade nos museos axuda moitísimo, que os xóvenes que non teñen cartos, os estudiantes que están empezando a interesarse pola arte e a cultura se animen, e eso, acercalo pois, desde a educación. Ali temos listas de espera, colexios e colexios e máis colexios, públicos, privados, todo tipo, desde nenos, desde educación infantil, hasta bacharelato, universidade, aí é onde nace o interés, porque se tú desde pequeniño te educan en eso, tú tens esa necesidade de seguir visitando os museos cando te vas facendo maior. Entonces se crea esa sociedade da que ti falabas interesada por un nivel cultural, e ao mellor, eu non sei porque ahora mismo non vivo en Galicia, entonces, bueno, cando veño sempre visito e tal, pero miro que a realidade é que os museos están bastante baleiros. E é unha pena porque temos museos interesantísimos como CEGAC, por exemplo, que son estou máis ahora mismo enfocada hacia arte contemporáneo, pero están baleiros, eu non sei se é porque falta ao mellor un pouco de actividade no tema de departamentos educativos ou de visitas guiadas para chegar ao arte que ao mellor é máis difícil de comprender como arte contemporáneo ao público a que se interese. Eu penso que desde Galicia debía pensarse un pouquiño en dinamizar o tema dos museos dende a educación, desde os nenos pequenos, que despois serán a nosa sociedade futura, ¿no? Que seguirá, que terá os museos e a cultura nas súas mans. Solo era unha reflexión. Nos políticos non son pas interesados dans cette culture. Les dirigeants politiques ne veulent pas prendre cette décision. Peut-être l'État dont tu parles, le Royaume-Uni, l'a fait depuis des années en Galice. Et ils n'ont pas supporté notre âme en tant que peuple, notre culture. Soy Ángeles Pena, soy la directora del Museo de las Artes. Bueno, habría muchas cosas que falar aquí de todo este debate tan amplio que lamentablemente tenemos tiempo muy limitado. Un punto que ahora mismo quería retomar es el tema de que acaba de falar esta rapaza que está trabajando na Galería Saatchi en Londres. É unha fundación privada, coñezo a fundación, sei o movimento que ten, pero sí que é certo que o mellor non percibe o esforzo que estáse a facer aquí por todos os profesionais dos museos por lograr unhos programas educativos vinculados na sociedade. Creo que todos os museos en Galicia teñen unhos programas feitos acorde cos sistemas educativos actuais. Creo que todo eso é a base e o futuro de Galicia, pero tamén creo que desde hai unos anos o salto é cualitativo. É cualitativo. Isto quere dicir que temos unhos bons profesionais que entenden o funcionamento do museo, que o museo é algo máis que exhibir, que o museo ten un componente educativo de deleite e, sobre todo, detrás un programa de investigación que pode chegar ao público, porque se non se coñece o que temos, dificilmente podemos chegar ao público, e é moi importante. O sea, os museos son instituciones permanentes, sin ánimo de lucro, algo que xa sabemos todos por a propia definición, pero algo que creo que todos os museos de Galicia están volcados a facer. Entón, ese é un punto que creo que ten que quedar clarísimo. A función educativa do museo temos clarísimo todos aqueles que están no museo. Creo que a maior parte dos estudiantes hoxendía pasan polos museos, ou, desde logo, dentro do ámbito urbano.
non sei, dentro do ámbito rural, e supoño que aí se estará a facer un esforzo, pero o esforzo creo tamén que quede claro que parte do propio museo. Despois, con respecto a un tema un pouco máis conflictivo, é o tema do Museo de Arte Contemporáneo de Galicia. Ben, isto supoño que sería un debate de uns cantos días, non vale solamente aquí unha hora. Pero o problema é, aquí temos unha rede de museos, aquí temos unhas colecciones e unha historia. Levamos moitos anos traballando nelas, temos unhos edificios que fixose tamén un gran esforzo por ter un continente de acordo coas necesidades da sociedade actual. Entón, hasta que punto todas estas coleccións de arte contemporáneo que estamos a falar da célebre xestión de Caixa Galicia, non temos dereito aos demais museos a completar as nosas lagunas? Hasta que punto eso non pode replantearse ou non pode estar aberto ao resto dos museos? O deixo aí de cara ao público que está. Gracias. Eu un apunte sen entrar na discusión, pero o Museo de Coruña eu creo que sería o mellor contedor para ese museo. Si vous permettez, j'aimerais juste faire une remarque. Je suis d'accord avec l'éducation, ça c'est clair, tout le monde le sait. Mais quelque chose qui m'amuse, c'est la gratuité des musées. Moi, je n'y crois pas à la gratuité. J'ai toujours été contre. Il faut payer quelque chose, parce qu'on est dans une société de consommation, et le fait d'offrir les choses gratuitement, ça les dévalorise. De plus, quand vous avez un musée payant, il ne faut pas que ça soit trop cher, vous pouvez faire des actions en disant « demain, c'est gratuit ». Et les gens viennent à ce moment-là, en famille et nombreux. Et ça, c'est une politique qui est beaucoup plus payante que la gratuité non-stop. Eu quixera facer unha observación. Bueno, eu estou de acordo no que din, que a educación é fundamental, por suposto, pero sí quixera puntualizar sobre o tema da gratuidade. Non? A min divirteme este tema porque eu non creo na gratuidade, sempre estive en contra dela. Eu penso que hai que pagar algo porque estamos nunha sociedade de consumo e o feito de ofrecermos algo gratuitamente desvaloriza esa oferta. En un museo pago podemos levar a cabo accións, por exemplo, facer un día no que sí, se xa gratuito vir, iso fará que veña máis visitantes, máis familia, e creo que ao cabo iso vai ser algo máis frutífero, que vai dar máis resultados. Sí, o tema da gratuidade é fondo, non? E aquí en Galicia se discutiu moito, por exemplo, a propósito do Museo do Pobo Galego. No padroado do Museo do Pobo Galego houve discusións moi fondas, moi agrias ás veces, sobre a gratuidade. Efectivamente, nos tempos actuais, como di o señor Ainar, pois claro, parece que se non pagas non das a valer. Non? Pero iso, ao mellor, que como principio pode valer, en Galicia, hoxe, estamos no século XXI, pero en Galicia, aquí e agora, hai que pensar que significa iso. Porque nós temos todos, podemos ter experiencias que hai xente que dá a volta nun museo porque cobra e hai xente que en cambio entra porque é gratis, ¿no? Eu estou disposto a defender as dúas opcións, ainda que isto parece a cuadratura do círculo. Eu podo defender unha cousa, podo defender a outra, porque hai argumentos nos dous sentidos. Pero o que si me pregunto, eu me preguntaba hai casi 20 anos e me sigo preguntando hoxe, é por que, se o museo é un servicio entre paréntesis, público de cultura, igual que os arquivos e as bibliotecas, por que os arquivos e as bibliotecas teñen que ser gratis e os museos hai que pagar? Por que? Porque no fondo parece que subxace a idea aínda decimonónica, e decimonónica non no sentido pexorativo, de que o que enseñamos é un tesouro, é algo que ten valor e por eso cobramos. En cambio, a biblioteca e o arquivo se supón que é para usar, pero que os museos tamén son para usar, e o patrimonio é de todos tamén para usar. Non? Entón, xa digo, este debate nos levaría ás 4 da tarde ou ás 4 da tarde de dentro de 3 días, non? Pero, e parece un debate, con isto acabo, parece un debate que é puramente económico e normalmente as administracións sempre o levan polo punto de vista económico. Cantos visitantes, cantos euros se recaudan? Sempre é o chocolate do loro, polo menos en Galicia.
É o chocolate, nin siquiera é o chocolate do loro. É unha chocolatina pequeniña do loro. Pero e sempre se leva por aí, non? Canto se recauda, canto se recauda. Claro, se nos movemos, se aínda nos movemos en canto se recauda, evidentemente isto non ten solución. Haberá que ver que é o que é rentable culturalmente, a gratuidade ou a non gratuidade. De un debate fondo, xa digo, que o mellor parece solo económico, pero realmente entra de todo. Unha reflexión teórica de para que sirven os museos para a sociedade hoxe, non? Nada máis. Esta rapaza, nada. Aquí, na segunda fila. Sí, esta de aquí. Mira, esta rapaza. A de gafas, esta chica de gafas. Bueno, gracias, antes que nada, pola oportunidade de reunirnos todos aquí. Non sei facer a miña humilde aportación, porque realmente estou rodada de expertos en diversas materias, e iso xa é unha honra, pero do que si me decatei, e simplemente o mellor, por falta de experiencia, de sair un pouco do binomio ese de se público ou privado, ¿no? Como apuntaban o mellor ao principio do debate. Máis que nada porque creo que non ni siquiera pensando en fundacións, sino pensando na autoxestión, sobre todo. A mí parece un punto clave, e non só no mundo dos museos, sino quizá en moitísimos outros aspectos sociais que o mellor agora non podemos ter a certeza de garantir nos vindeiros anos, nin nos museos, nin o mellor noutros feitos. E, aparte de, a nivel da subvención, que sí que creo que pode haber unha subvención sexa, da clase que sexa, pero máis como unha aportación puntual. Eu creo que o grosso e a continuidade, así como o discurso que pode facer un museo ou que a institución vai ser moito máis libre si, e de verdade é libre cando axera dende a base ata o fin ou as persoas que están involucradas. Para isto, entón, como facelo? Pois non pensar tanto, creo eu, na miña opinión, pero bueno, non tanto pensar no mellor en capital de económico, sino tamén en todo outro tipo de capitais, como pode ser das persoas, da aportación, asociacións o mellor de veciños, ou pensar o mellor non tanto no grande, sino quizá no pequeno, porque para moitas pequenas pezas, que creo que algo que, por exemplo, nos museos pequenos, nos locais, sería o ideal, non? Pois que a asociación de veciños ou de amas de casa, ou que sei, se poden facer moitas actividades pensando neses grupos de reunión que o que fan é que sintan tamén o patrimonio que hai, non? Como seu. E tamén o sentilo como seu é moito máis fácil que o mellor se xenere ese público, porque xa non é cuestión dunha educación, de aprecia isto, que isto é cultura. Non, é que van a sentir como seu. E van querer aportar dentro do que se poida, non? O mellor unha utopía, pero sí que creo que o único xeito é involucrar a xente. O que é seu, involucrala. E porque o outro non se sabe. E a xente sí que segue estando aí. É do pouco que non depende de outros aspectos, non? E nada, gracias. Sobre todo, gracias. Votre propos n'est pas facile, je vous en conviendrai, mais ce que je dis, bien sûr qu'on a besoin, le public c'est notre objectif, notre atout, mais encore une fois, comment dire, je crois fondamentalement que c'est quand même ce que vous proposez, le produit, je ne sais pas comment l'appeler, que vous proposez dans le musée, qui fait venir le public. Et il ne vient pas forcément pour dire c'est bien, c'est beau, c'est formidable, mais il faut qu'il vienne aussi pour dire c'est scandaleux, je ne suis pas d'accord avec ça, etc. Et que le débat commence. Et moi, je suis arrivé à ça. Un collectionneur m'a dit un jour, il m'a donné une très grande collection africaine de petits Ibidji qui sont des petits jumeaux qu'on trouve, enfin bref, dans l'Ouest africain. Il m'a dit, je déteste ce que vous faites, je déteste, mais je trouve quand même que c'est intelligent et je donne ma collection au musée. Ça, c'est une réussite pour moi et je crois fondamentalement à cela. Thank you.
Bueno, fixo vostede unhas afirmacións que non son sempre doadas de seguir, pero, bueno, eu direille a miña chega. É certo que o público é a nosa grande baza, o noso obxectivo, pero creo fundamentalmente que o que un ofrece, o produto, se lle queremos chamar así ou de outra maneira, o que un ofrece é o que vai atraer o público. E o público vai vir non só para eloxear o que temos, senón moitas veces para dicir que é algo escandaloso, que non está para nada de acordo, pero iso, de calquera maneira, vai iniciar o debate. E, bueno, eu acadei iso, foi o que conseguín. Por exemplo, direi unha anécdota, houve unha vez un coleccionista que tiña pezas valiosas de arte do oeste africano, e veu a nós, díxome, eu detesto o que fai vostede, sí que estou de acordo que me parece interesante que crea ou xera un debate, así que lle entrego a miña colección para que vamos en o seu museo. Bueno, en estos tres minutos que nos quedan, casi faría ao profesor Jacksonar unha pequena pregunta ou un cuestionamento en base a súa propia experiencia e a tanto as teorías e as prácticas desenvolvidas por él no Museo de Neuchâtel. E é o tema da función educativa dos museos ou o cuestionamento, ou se compre cuestionar esa función educativa e entender que, polo contrario, os museos son máis unha especie de laboratorios de exploración, espazos de exploración sociocultural que, de alguna maneira, o que provocan no público unha especie de unha función maiéutica máis que unha función estritamente didáctica ou educativa. Alors, je dirais que pour répondre à votre question, évidemment, il faut atteindre le public jeune, comme on l'a dit avant, et Neuchâtel, mais surtout Genève, nous avons développé des soutiens pédagogiques qui sont extrêmement importants et qui s'adressent vraiment à tous les âges de la jeunesse, des enfants en scolarité, et qui sont pris en main par des spécialistes qui sont à même de traduire le propos, de trouver des façons d'accrocher ou de parler à tout un public. Et ça, c'est un immense problème que vous posez. Parce que moi, j'ai toujours dit, les expositions que nous faisons, c'est comme les mille feuilles. Ce sont des couches de sens qu'on met les unes sur les autres. Et chacun, avec son savoir, peut entrer dans l'une de ces couches, ou même aller au-delà. Il en va de même pour les enfants, quand ils sont guidés par des spécialistes. Et ainsi, une exposition, ce n'est pas un discours de la vérité de A à Z, c'est une proposition que l'on fait sur un sujet. Et chacun, avec sa culture, son savoir, ses connaissances peut entrer dedans, à un certain niveau de la couche du millefeuille. Et c'est comme ça que je répondrai à votre question, et c'est comme ça que ça marche. En tout cas, Genève est pionnier dans cette politique d'éducation et politique pédagogique. Ben, eu diría, para responder, que efectivamente hai que chegar a xente moza, como xa se dixo, en Neuchâtel, en Xenebra, sobre todo en Xenebra, dispomos dunha importe enfocada a todas as idades da escolarización, uns apoios pedagóxicos desenvolvidos por especialistas, que tratan de traducir a nosa oferta para chegala a todo este público de moza, non? De xente nova. Eu diría que as exposicións podemos comparalas como se fosen unha serie concatenada de capas. Moitas capas do saber que están, bueno, e temos a guía dun especialista para irnos adentrando en cada unha desas etapas. O museo non é un compendio da verdade que hai que percorrelo todo, senón que é unha proposta sobre un ámbito do saber. Cada un, segundo as súas capacidades, actitudes e coñecementos, poderá ir entrando, avanzando, adentrándose en cada unha desas capas, non?
e sobre todo Xenebra, insisto, foi pioneira nese aspecto da política pedagóxica. Non sei se o profesor Mamonde ten algo que decir ao respecto. Bueno, eu, para terminar, me gustaría acentuar un elemento que esta idea dos museos como centros de controversia. Eu creo que sería interesante que os museos en Galicia, os locais e os aqueles das cidades de Galicia, pois que tiveran máis interese en identificar aqueles asuntos que son de controversia na Galicia contemporánea e que tiveran este afán de provocar e que efectivamente o público entrase para interrogarse acerca desta cuestión de controversia. Eu creo que en Galicia sobran asuntos, porque Galicia é un país que cambiou, está cambiando moito, moi rápido, e desde logo os museos etnográficos isto teñen fácil, porque digamos que é prácticamente unha extensión do seu planteamento, non? Pero os outros museos, os máis convencionais, tamén tal vez podrían facer ese esforzo, non a tumba de osos do pasado, senón no diálogo cultural de Galicia consigo mesma, porque inda que hoxe efectivamente os museos son conectores de tempos e de espacios, non digamos que hai líneas low cost, pois de todos modos a interrogación para a propia comunidade máis cercana pois sigue sendo unha das funcións que os museos inevitablemente pois han de ter, e ademais unha función positiva. Moitas gracias. Bueno, pois agradecendo unha vez máis aos dous ponentes as súas magníficas intervencións e sobre todo a viveza do e ter entrado en todos os aspectos e cuestións que se suscitaron no debate, pois quedamos convocados para as 4 da tarde, non sen antes agradecerlle ao noso traductor de cabeceira o seu excelente labor. Nada máis e moitas gracias.